Aproveitando a enorme repercusión que está a ter o novo trazado do Camiño a Santiago Orixe, dende Corrubedo ata Compostela, a piscina municipal de Rianxo vén de lanzar un novo reto aos seus abonados: a posibilidade de realizar este percorrido sen sair das súas propias instalacións, e así poder completar a ruta nadando en 6 etapas. A proposta xurde para que todo o mundo poida participar de forma activa no camiño a nado, xa que moita xente non pode participar no que están facendo a nivel municipal nesas 6 etapas desde Corrubedo a Santiago no camiño a Orixe, e desta forma pois participan de forma activa, generamos hábitos de vida saudable e é unha forma de participación moi sinxela. Simplemente teñen que recoller unha tarxeta, avisar ao monitor, teñen unha serie de metros que teñen que facer, evidentemente os metros non se corresponden cos que a distancia real das etapas, e o que fixemos foi unha correlación en base ao gasto calórico, de tal forma que o consumo que nos supón a nós a nivel individual camiñar e nadar non é o mesmo, pois fixemos unha correlación aí para poder adaptar os metros de cada etapa. Ademais de promocionar este novo percorrido xacobeo, a proposta busca tamén fomentar a actividade deportiva e os hábitos de vida saudables. Fomentamos o nado, que é unha actividade moi saudable, sobre todo para a xente maior, e animar tamén estes días que temos os fit days, que son unha serie de actividades nas cales podedes participar de forma gratuita, e estaremos aquí para apoyarvos e asesorarvos e orientarvos nas actividades que podades elegir. A iniciativa está a ter unha gran aceptación entre os usuarios da piscina. En canto á participación, está sendo unha participación bastante alta, estamos sobre os 35 participantes e teníamos unha estimación de 40, por cual supoño que ao longo destes días chegaremos a esa participación estimada. A proposta coincide tamén cunha semana de portas abertas que ofrece a instalación, co fin de ir recuperando a normalidade e incrementando tamén o seu número de abonados, a baixa durante toda a época da pandemia.